Os mariscadores de Noia poden comezar mañá a campaña extractiva ao reducirse o nivel de toxina detectado. A última análise realizada hoxe terá a última palabra. O 26 de setembro era o día marcado pola Confraría de Noia para iniciar a nova campaña marisqueira, pero os altos niveis de toxina obrigaron a pospoñer este inicio. Sen embargo, a mellora dos resultados obtidos nas análises do luns fan posible que se poida comezar a actividade mañá. O resultado do luns baixou máis dun negativo, o xusto, pero dun negativo. Estamos esperando mañán ir ao mar, sempre e cando de negativo traballamos. Se dá positivo, volvemos para a terra, pero ás 9:20 van ir as embarcacións para baixo, para a zona 2, se dá negativo traballamos, e se non, volvemos para a terra. Mas ben avisarán Intermar sobre as 10 da mañán, o cal xa avisaremos aos mariscadores e ás mariscadoras por medio das lanchas. Que agarda que as análises volvan a reflectir esa baixada da toxina, xa que os mariscadores teñen moitas gañas de iniciar esta campaña. Todos temos ansias de empezar, porque hai bastante recurso nos bancos marisqueiros, e, bueno, agora en outubro é cando está máis chea a vianda, e, bueno, a ver se non ven máis, non? Pero, bueno, tanto pode dar positivo como negativo, e iso está aí, hai bastante toxina, por o que din, pero agora baixou, a ver se dá mañán negativo, e empezamos a traballar e que nunca veña máis. No caso de comezar mañá, os mariscadores traballarán na zona da Misela e este primeiro recurso extraído irá, en principio, para fresco. Calía onde hai berberecho primeira e segunda, e máis hai babosa bastante, polo Freixo, e despois a japónica tamén un pouco máis arriba no Cuncheiro, e, bueno, hai bastante recurso, e despois, bueno, mañá vamos ir un pouquiño para fresco. Por que? Porque as conserveras non levaron a mostra o 21 de setembro porque había toxina. A lei di que non se pode quitar a berberecho con toxina e non teñen mostra, o cal mañán non saben o rendemento que dá, e collerán a mañán se abrimos os da conserva e depois, bueno, miran o rendemento que dá o berberecho. Iniciarán esta nova campaña cos cupos xa fixados, pero coa vista de ampliálos a vindeira semana. Mañán temos 15 kg de berberecho o primeiro e segundo tripulante, o terceiro 10, e as mariscadoras a pé tamén 10 de berberecho. E 2 kg de ameixa por especie. Pero o luns, se dou negativo, pois a subimos a 30 kg o berberecho, o primeiro e segundo, e 20 o terceiro, e a pé tamén. E a ameixa o mismo, 2 kg por especies, e, bueno, a ver se temos a suerte e non ven máis. Se os mariscadores poden manter a actividade de forma continua, o patrón maior da Confraría noiesa agarda unha boa campaña. Sempre e cando nos deixe traballar a toxina, que non veñan riadas en novembro e decembro. Pero, bueno, a ver se non ven máis, non? Todo depende, non só sempre dixo que o recurso témolo, despois está a toxina, as riadas e outros factores que influyen na campaña. Pero, bueno, vamos ser positivos e a ver se nunca ven máis, ojalá que non. Os datos da anterior campaña serán un obxectivo a repetir, xa que se extraeron case 2.000 toneladas de ameixa e berberecho que se comercializaron na lonxa noiesa por máis de 16,1 millóns de euros.